A actuación prevista no cemiterio Muradán da Atalaia permitirá reparar os desperfectos que están a sufrir boa parte dos panteóns debido ao seu deterioro e falla de mantemento. Procederase ademais a construir novos elementos e a mellorar a accesibilidade da instalación coa construción de ramplas. Por fin está feita esa acta de replanteo da obra de melloras no cemiterio da Atalaia, unha obra que vai a consistir en reparar os panteóns que xa están construídos, que lles está caendo o cemento e están quedando cos ferros ao aire, e a iso hai que engadirlle a construción de algún novo panteón e tamén de algunha rampa de acceso para facer o cementerio máis accesible, porque é unha obra que quedou así sin rematar, e entón isto, pois, aparte de arreglar os desperfectos que xa vai habendo polo paso do tempo na construción dos panteóns antigos do cementerio, pois tamén vai a supoñer un avance na realización dese proxecto completo que nunca se deu rematado, entón é un pasiño máis, coa construción de novos panteóns e coa mellora da accesibilidade. A obra, adxudicada por algo máis de 60.000 euros, dará comezo nos próximos días e estará rematada nun prazo de 3 meses. É unha obra que saíra a licitación por uns 70.000 euros e foi adxudicada nos 61.000 euros e, como digo, por fin, despois de moitas vicisitudes coa burocracia que sempre hai que salvar, por fin está feita a acta de replanteo e agora xa é cuestión de que a empresa poida vir físicamente coas obras e co persoal a traballar no cementerio, pero bueno, a acta de replanteo está feita, co cal en poucos días estarán ali. O Concello dá así cumprimento a unha bella demanda dos veciños que levaban tempo reclamando o acondicionamento do Camposanto.